A Secretaría Xeral de Institucións Penitenciarias acordou outorgar o segundo grao a José Enrique Abuín Gei o Chicle, o asasino de Diana Quer que cumpre condena no Centro Penitenciario de Villallerro, en León, poderá solicitar permisos nun prazo de 5 anos. A pesar de abandonar xa o primeiro grao, deben transcorrer 8 anos de prisión efectiva antes de poder solicitar os primeiros permisos, posto que está condenado a prisión permanente revisable. A este respecto, compre lembrar que leva na cadea dende decembro de 2017, cando confesou a autoría do crime e desvelou o lugar onde ocultara o corpo de Diana. A decisión de concederlle o segundo grao pode deberse a dous criterios: a valoración da capacidade do preso para levar unha convivencia normal ou que o tribunal considere que non ten capacidade para vivir en réxime de semiliberdade. Cada 6 meses a Xunta de Tratamento avalía individualmente a cada interno para realizar unha proposta de clasificación individual. O Chicle foi condenado a prisión permanente revisable e a 10 anos de liberdade vixiada polos delitos de asasinato e contra a liberdade sexual. A pena establece tamén o pago de sendas indemnizacións de 130.000 euros ao pai e á nai da vítima e 40.000 á irmá, así como a prohibición de achegarse a menos dun kilómetro ou comunicarse con eles ata transcorridos 10 anos dende o cumprimento da pena. Abuín Gei tentou a revisión da condena, pero o Tribunal Supremo desestimou o recurso, ratificando a sentenza ditada pola Audiencia Provincial da Coruña en decembro de 2019.